Exactamente o que che diga. Exactamente. Non te movas e non cho digo. Non fales e non cho digo eu. Entendes? Non é un home, é unha máquina. Un Terminator. Cyberdyne System modelo 101. Está ben, escoita. Os Terminators son unidades de infiltración. En parte homes, en parte máquinas. Debaixo son un chasis dunha hiperaleación controlado por un microprocesador. Totalmente blindado, moi duro. Pero por fora ten tecido humano vivinte. Carne, pelo, sangue, cultivada por cyborgs. A serie 600 tiña pel de goma. Viámonos doadamente. Pero estes son novos, semellan humanos. Suor, mal alento, de todo. É difícil distinguilos. Tiven que esperar que te atacase para estar seguro. O cyborg non se entendor. Eu sí. Non volvas facer iso. Non se pode negociar con el. Non se pode razoar con el. Non sente compaixón, nin remorso, nin medo. E non se vai deter por nada. Nunca. Ata que esteas morta. Con estas armas non o sei. Eu criei-me despois, nas ruínas, con fame, ocultándome dos TEA. Os incineradores funcionaban día e noite. Faltou moi pouco pro exterminio total. Pero houbo un home que nos ensinou como loitar, como rachar o arame dos campos, como converter eses cabróns en ferralla. Deulle a volta a todo, salvounos do exterminio. Chámase Connor. John Connor. Iso é. O Terminator xa saíra por ali. Connor envioume para interceptalo e voárono todo. Teu fillo deume unha mensaxe para ti. Fíxome memorizala. Gracias, Sara, pola túa coraxe durante os anos escuros. Non che podo axudar co que pronto has de encarar. O futuro non é fixo. Debes ser máis forte do que imaginas. Debes sobrevivir ou nunca existirei. Mais nada. Crucei o tempo por ti, Sara. Quérote. Quixente sempre.